A Confraría de Rianxo vai solicitar que se estableza un prazo con data para o desaloso do Club de Xubilados. Tomaron esta decisión tras recibir unha demanda contra o opósito. Os xubilados de Rianxo resístense a deixar o local da confraría. Queimando os últimos cartuchos veñen de presentar unha demanda que colleu por sorpresa a directiva do Opósito, tras recibir 3 ordes de desafiuzamento logo da sentenza promulgada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Santiago, ordeando a Portos de Galicia desalosar o local anexo á Alonsa de Rianxo. Os xubilados continúan ocupando este espazo. Hai varios anos que a confraría levantou o acta ante notario dunha situación que repercutía negativamente nas arcas do Opósito, ao ter que afrontar os gastos producidos pola ocupación do local. O outro día, polo que nos chegou, avisou o abogado da Confraría de Rianxo que os jubilados presentaron unha demanda polo tema de que nós hai unha sentencia firme do juzgado de sacalos de que teñen que sair de aí. Eles presentaron unha demanda, non sei se será aceptada, non sei se non, e agora estamos á espera de ver de que se decide. Nós non temos moita presa tampouco, como ben estamos facendo, porque xa a sentencia esta xa foi de febrero, non estuvemos metendo moito apuro a hora de votalos, pero bueno, o que queremos é que se acabe dunha vez o tema por todas e que se ejecute o que é a sentencia, ben sea por Portos ou por quen sea, e que o fagan dunha vez. A Confraría de Rianxo agarda que se acata a sentenza que sae firme e poder facer uso deste local, unha vez que de libre será destinado ao uso do Opósito e dos socios. Nel poderán ubicarse un arquivo e tamén unha depuradora para a Alonsa. As outras, nos escritos e en todo, nós temos un archivador na outra cofradía onde están todos os archivos ali con humedade, con todo, non temos nin archivador, non temos nin sala de xuntas para os socios, a sala de xuntas estamos facendo na lonja, non temos, queríamos aproveitar tamén, unha das ideas, facer unha depuradora pequeniña para a venta aquí a xente de por aquí, ou un día, se nos queda sin vender, telo para a opción de poñelo aí, quer decir, hai moitas ideas para esa zona, pero estando eles, a zona está morta. Tras coñecer a presentación da demanda, dende o Opósito van mover ficha e pedirán ao xulgado que se acata a sentenza establecer un plazo para o desaloso. Sí, porque non entendemos que, habendo unha sentencia firme, non entendemos por que poñen esa demanda, cando está claro que iso é un local do ámbito da lonja. Estamos pagando nós luz, agua, canon de ocupación, estamos pagando nós todo, que non paga nin o Concello nin eles, paga a cofradía, os socios da cofradía. Os xubilados a dispoñen en Rianxo dun espazo alternativo no Liceo.